A Deputación de Pontevedra é a administración provincial que máis transferencias directas fai aos concellos no Estado español, cun 28,60% fronte ao 0,9% de media no resto de España. Así o afirmaba esta mañá Carmela Silva, respondendo ás críticas do PP provincial sobre os fondos destinados ás administracións locais. Como ven, aí temos o noso color corporativo, 28,60%. Do noso orzamento son transferencias directas aos concellos. A media das deputacións de España, ven vostedes aí, que está no 0,9% a media. Pero claro, se vamos á Deputación de Ourense, gobernada polo Partido Popular, 0,06%. Destacou ademais que as subvencións dos plans destinados aos concellos entre o 2016 e o 2019 foron maioritariamente para concellos gobernados polo PP, cun 41,9%. Poden vostedes apreciar como o Partido Popular recibiu o 41,9% dos recursos aos concellos do Partido Popular da provincia de Pontevedra. Como os gobernados polo PSDG o 29,9%, nin máis nin menos que, se non sumo mal, 12 puntos menos. O contrario, o Partido Popular 12 puntos máis. Os gobernados polo BNG o 15,3% e gobernados por independentes e outros 12,9%. Carmela Silva insistiu en que o goberno provincial respecta a autonomía local como mostra de democracia en estado puro. Isto se chama democracia en estado puro, que é que os recursos se transfiran aos concellos respetando a autonomía local para que poidan desenvolver as obras que eles decidan. Que digo con isto? Somos administración provincial máis democrática, a que máis transferencias fai directamente e, pola contra, as do Partido Popular son as peores gobernadas de toda España. Isto son datos, repito, de Montoro. Aproveitou para informar que nestes momentos xa son 42 os concellos que teñen adxudicadas o 100% das achegas do Plan Concellos.